muiñeira da Armenteira e o seu inseparable acordeón, Salvador Cores de Manso e Amigos, rematou o pregón inaugural da festa do Albariño de Cambados. Casi todos me coñecedes. Eu son Salvador Cores o Manso, veciño de Cambados e oficialmente fillo adotivo deste pobo, e que teño a honra de ser o pregoeiro desta 67 festa do Albariño, que ademais este ano ten a categoría, por primeira vez, de festa de interese internacional. É moito eso. Estreando este selo, Cambados mergullouse xa no mediodía en Albariño. A vila comeza así 5 días de festa para presumir de produto, de sector, de veciños e de talento. A música é como o Albariño, e o Albariño é como a música. Os dous son idiomas internacionais. Un pode tocar ou beber cun americano, cun asiático, cun ruso, cun chinés, que entendémonos perfectamente nos dous idiomas. É ben seguro que nos entenderíamos e criaríamos un lazo de amistade. Escoitadme ben. Ningún fixo amigos bebendo agua. A estas alturas, ninguén dubida xa do carácter internacional do Albariño, tampouco do seu vencello coa terra de Rías Baixas, especialmente coa do Salnés, e que beber unha copa deste viño é beber a comarca e, sobre todo, Cambados. Porque cando un bebe Albariño con música, non só bebe o maravilloso proceso de convertir o azúcar da uva en alcohol, non só bebe o traballo da vendima e o traballo da adega. Cando un bebe Albariño con música, está bebendo Castrelo, está bebendo Corbiñón, está bebendo Uviña, está bebendo Vilariño, Feciñáns, Santomé. Cando un bebe Albariño, está bebendo a Torre, o Sarrido, Tragove e o Muiño da Seca. Nalgúnha parte do mundo, cando un escoita música e bebe Albariño, sinte que está bebendo Cambados. Se a festa do Albariño cumpre 67 anos de historia, tamén hai 67 anos que Salvador Cores, nado en Vilaxoán, comezaba a súa relación coa vila cambadesa. Hoxe, como un cambadés máis, animou a todos a participar e a desfrutar do Albariño. Saíde á rúa de Cambados e disfrutade da festa, disfrutade dos músicos e bebede Cambados. Viva Cambados, viva o Albariño! Tralo pregón, Manso baixou do balcón do Concello para unirse á comitiva de autoridades. Xuntos cortaron a cinta que marca o inicio simbólico da festa, aínda que xa decenas de persoas ateigaban os stands do Paseo da Calzada. Esta fase de 50.000 botellas, de 40.000, de 60.000, en calquera caso é un escaparate maravilloso para os nosos viños, é o que a xente quere, expoñer ao público, ao consumidor, ao natural e tamén ao turista, os viños que estamos facendo. 42 casetas achegan os viños de 44 adegas da denominación de orixe Rías Baixas aos milleiros de persoas que pasarán polo paseo, que ano a ano a cita bate récords de afluencia de público. É certo que cada vez que se achega máis xente a este Paseo da Calzada, a inauguración, ao corte de cinta, ao pregón, que incluso hai moita xente que aproveita para coller as vacacións nestas datas e poder estar aquí con todos nos local. Para nós é unha satisfacción de que ano a ano pois sigamos reunindo máis xente en torno pois a estas casetas da denominación de orixe Rías Baixas e a desfrutar da festa. A popularidade do Albariño é innegable, tanto é así que a festa estregou este ano o selo de interese turístico internacional. Unha das festas máis importantes de toda a Galiza. Dende logo, como festa do viño é a máis importante, porque os nosos viños brancos, os viños albariños e Cambados e a capital do viño albariño son os mellores do mundo, non o digo eu, o din os premios que reciben estes grandes viños. Ademais, cada ano máis o sector do albariño está a facer unha proposta moito máis amplia, que está facendo que ademais teña un poder de atracción de visitantes moi importante, falando do que somos nós, que somos terra, somos uva, somos este maravilloso viño branco. Logo neste espacio
espectacular que é Cambados. O éxito desta festa é un fiel reflexo do que se está a conseguir na denominación de orixe Rías Baixas, como recoñecen dende a Xunta e o selo de calidade que lidera o sector vitivinícola a nivel galego. Para a Xunta de Galicia, o viño é un elemento central do que é a produción agroalimentaria de calidade galega. Entendemos tamén que o viño é un elemento dinamizador do territorio, non só é a empresa vitivinícola, senón que tamén é a gastronomía, o enoturismo, se pode ver aquí nesta feira. Polo tanto, nós apostamos por ese traballo integral, estamos a facer unha estrategia que vai facer ou recoller todo ese traballo dos diferentes ámbitos nas diferentes comarcas vitivinícolas, pero hoxe é o día de Rías Baixas, e eu teño que decir que Rías Baixas é claramente hoxe a denominación de orixen que máis está despuntando no que se refiere á facturación e no que se refiere á internacionalización dos seus viños. Por lo tanto, unha festa fantástica e vamos todos a disfrutar dela. Aquí se pode encontrar con un dos viños blancos máis importantes do mundo actualmente. Xa non vamos a decir que os mellores, porque sempre decimos, e é verdad, máis importante. É dicir, que hoxe estamos con presencia internacional en numerosísimos países. Podemos decir que somos a punta de lanza do desarrollo dos viños de Galicia e a punta de lanza da internacionalización dos viños blancos de España, por lo tanto, é unha cousa, un sector económico trascendental para Galicia. Como xa ven sendo tradición, a oferta do Paseo da Calzada terá unha alternativa máis tranquila e profesional a uns metros. A partir de mañá, o Salón José Peña repite como sede o túnel do Viño Rías Baixas, que este ano cumpre a súa 9ª edición. Mañá inauguramos o túnel do Viño, que é un espacio onde se poden degustar algo así como 160 referencias de 60 bodegas, un espacio moito máis íntimo e profesional para saber de verdade e analizar en profundidade o que estamos facendo. Tamén mañá comezará a 31ª cata concurso Rías Baixas Albariño. Desenvolverase no Parador de Cambados con 22 expertos que se encargarán de escoller os mellores viños albariños da anada do 2018. 59 marcas competirán nesta cata prima. Xa o venres celebrarase a cata derradeira, da que sairán os 3 caldos que serán nomeados como os mellores Rías Baixas Albariño. Os premios entregaránse o domingo 4 de agosto durante o xantar que se celebrará no Pazo Torrado.